Dende o IES de Valadares e para os 21 días co galego e máis, achegámosvos a ciencia en galego neste século XXI da man de... Son Estíbaliz Espinosa. Son Adela Otero. Son Paula Otero. Son Iria Veiga. Jaume Soné Villapol. Profesora de Bioloxía e Xeoloxía no IES Fernando Güir, na Coruña. Estou facendo a tese de doutoramento no CIMUS da Universidade de Santiago. Son psiquiatra e traballo no Hospital da Barbanza. Son neurocientífica e profesora no Instituto de Investigación do Hospital Methodist en Houston, en Texas, nos Estados Unidos. Traballo artellando literatura, ciencia e música en galego, principalmente astronomía, neurociencia ou inteligencia artificial, con poesía, ensaio e relato, que son xéneros nos que teño publicado. A miña investigación trata de entender por que os virus son capaces de causar cancro. Ademais, participo en dúas iniciativas de divulgación científica en galego, que son o CIMUS Podcast e Ciencia e Tal. Ademais, son a metade de Balea Vermella, unha iniciativa de divulgación científica na plataforma Twitch, na que, xunto co químico Javier Balea, falamos con persoas que están facendo cousas abraiantes nos seus ámbitos de investigación. Estou encantada de participar neste programa de 21 días co galego. E queríamos mandar esta mensaxe porque o galego sempre formou parte da miña vida a nivel persoal como profesional. E por que en galego? Porque é o idioma no que me educaron, pero ademais é un sinal de identidade, un valor que temos que intentar tanto protexer como fomentar a través de traduccións ou dirixindo proxectos como as Curiosas, Curiosas na Lúa, Estralecidas ou Novembro Estelar. En equipo, realizamos Xeoclip, un conxunto de vídeos e material interactivo pensado para achegar o noso alumnado ás grandes teorías científicas da xeoloxía, dándolle especial protagonismo ás nosas paisaxes. Facémolo en galego porque queremos aumentar a presenza da nosa lingua no mundo digital. Divulgo e comunico. Ciencia en galego. Fago e divulgo ciencia en galego. Divulgo ciencia en galego. Divulgo ciencia galego. Fago ciencia en galego. Eu. E nós. Eu. E nós. Moitas grazas e parabéns polo vosso traballo. Estíbaliz Espinosa. Adela Otero. Iria Veiga. Paula Otero. Sonia Villapol. Nos recolleremos o vosso legado. Faremos e divulgaremos ciencia en galego neste século XXI.